Moi boa xentiña, benvidos ao primeiro playlist de Canedo Rock para Badal Novas. Agardamos vos guste a selección de cancións que fixemos, todas dentro do amplo espectro musical do mundo do rock, buscando con ello non só chegar a todas as sensibilidades musicais, senón que todos sexamos de alguna maneira capaces de desfrutar e coñecer os moitos estilos que o rock abarca. Como non podía ser de outra maneira, imos comezar cunha banda do Carballiño. Tal vez a banda máis activa da vila no que a concerto se refire nestos tempos extraños que vivimos, Susi Q's. Carretera é a canción escollida para o videoclip e forma parte do primeiro disco da banda, un videoclip grabado por Aspiral Films, unha empresa audiovisual de O Carballiño. Disfrutade del. Carretera a ninguna parte, esperando encontrar esos momentos perdidos que te caen al caminar. Tropiezas con el destino, te levantas, vuelves a caer, vuelves a caer. Enciende el motor,
Os británicos Muse anuncian a saída do seu aplazado novo disco para este ano. O fan con un videoclip que parecen recuperar a súa faceta máis roqueira. Os seus fans podréis disfrutar deles o próximo verán en 2 grandes festivales en España. Mentras, nos quedamos con este Won't Stand Down. Os coruñeses Tregua foron unha das bandas galegas que publicou un novo traballo o pasado ano. Un disco marcado pola pandemia, pero con un título moi vital, Lo urgente es vivir. 9 cancións, cheas de boas melodías e de moita vida. O seu primeiro videoclip foi este Promesas olvidadas. Sé aprender a tolerar. Deja que de tu verdad me creas solo la mitad. Lejos quedan los tiempos donde vendieron bienestar. Hoy nos mandan a apretar los dientes para no gritar. No comprendo las batallas, ni el valor de sus medallas. Soy un corazón vendido a promesas olvidadas. Camaleón de los problemas, un ladrón sin antifaz. En medio de esta tempestad de dudas y de corrupción, ¿dónde diablos caigo yo? Buscando una mejor opción. No comprendo las batallas, ni el valor de sus medallas. Soy un corazón vendido a promesas olvidadas. Ni el valor de sus medallas. Soy un corazón vendido a promesas olvidadas. ¿Quién nos libra de esta lluvia? Arriesgadas. ¿Quién rescata este naufragio? Pero ¿quién nos devuelve a la vida? Os lucenses Arritmia, tras un tempo de parón tamén obligado pola pandemia, regresan con enerxías renovadas e finalmente lanzarán o seu novo disco este mes de febreiro. O adelanto do mesmo é o videoclip Espertei, no que tratan a problemática da saúde mental, unha epidemia da que non se fala tanto como se debería. Se nada o impide, a presentación en directo do novo disco será o 25 de febreiro na Sala Malatesta de Santiago de Compostela.
vida, mais eu non quería mover esta lona. Ferido, pero non vencido, decido ser o meu propio inimigo. Imagina que estou pa imaginar a vida vestida de morta. Jodido, fundido, prohibido, pero non vendido. Imagina que estou pa imaginar esta festa. Chamando a tua porta. Despertei entre paredes, florecei malas ervas desta puta mente. A noite encarna. Página morta, página morta. Página rota. Página morta. Ankara visíndanos o vindeiro 12 de febreiro en Vigo. Será unha gran ocasión para ver en directo a esta boa banda madrileña con cantante ourensán. O seu último disco, Premonición, foi grabado moi pertiño, nos estudios Megason en Castrelo de Miño, e foi un dos grandes discos do heavy patrio do ano pasado. Huida foi o seu segundo single e o seu primer videoclip, grabado no propio estudio. Ha sido la causa de mi deriva, un río que nunca pude
Recordade que na nosa canle de YouTube podedes encontrar este programa cos enlaces a cada videoclip e os sitios das bandas, ademais de moito máis contido. Vémonos e que non nos falte a música.